dun avión como Elisa Piñeiro ou dun equipo de máis de 1000 científicos da NASA como Begoña Vila. Chus Lago, sendo a segunda española en escalar o Everest, mostrounos que incluso as cimas máis altas son alcanzables para nós. Igual que Hilda Rodríguez nos enseñou que tamén as galegas con discapacidade poden conseguir medallas en atletismo. Irene González, sendo a primeira futbolista de España, conseguiu abrir unha porta que agora está posibilitando todos os triunfos do fútbol feminino deste país. Hoxe é o día perfecto para recordar todos os seus logros, porque elas son as que nos demostraron que ser muller non ten por que reducir as nosas expectativas, que podemos elixir a que dedicar a nosa vida igual que a outra metade da población. Grazas a elas e moitas persoas máis, o día de hoxe son patentes os avances en igualdade de dereitos e oportunidades, aínda que queda moito camiño por percorrer. As barreiras que debemos saltar nós son cada vez máis pequenas, máis difíciles de identificar, pero seguen obstaculizando o avance cara a igualdade real e efectiva. Por este motivo, segue a ser necesaria a conmemoración deste día que reflicte unha loita constante por parte de toda a población partidaria